porque o Pindo ten unha historia de vida, a vida dos veciños das aldeas cercanas que escaparon ao monte para evitar que os levasen a unha guerra que non era a guerra deles. Foron, a maior parte, prófugos da Marina, prófugos do Exército de Terra, que creeron que aquel pronunciamento do Exército, aquel intento de golpe de Estado, pasaría pronto, como había pasado no ano 32 con o general Sanjurjo. Non obstante, viron que despois de pasados os meses que se habían equivocado e que o retorno ás súas casas iba a facerse moi difícil, e se se entregaban tiñan medo que ou os mandasen aos frentes de guerra, ou se encarcelasen, ou os matasen, casos que pasaron naqueles tempos. Por que habían escapado ali? Habían escapado non por idearios políticos, non por ideoloxía política, senón a maior parte foron prófugos da Marina ou do Exército que, como dixen antes, non querían que os alistasen no exército sublevado para non ter que luchar nos campos de batalla. Que pasou con esta xente? Unha xente que sufriu a intemperie, que sufriu a fame e que sufriu a persecución. O sea, durante os primeiros meses todo foi ben, pero cando se organizaron as forzas represoras, empezaron a vixilar os camiños de baixada, porque había xente de que no monte non había nada que comer. No monte o que había eran raíces e ervas que algunhas veces tuveron que recurrir a elas para poder subsistir, porque a fame foi tanta que antes de perder a vida comían o que non se podía comer, non? No momento en que as forzas se organizaron, as forzas de orden se organizaron, eles deixaron de baixar polos camiños para non ser detidos. E aqueles que aínda así a fame os levou a facer aquelas rutas que sabían que era peligroso, foron detidos e mandados a Ferrol, seguiron uns consellos de guerra, uns pasaron anos na cárcel e os outros os mandaron para os frentes de batalla. O tio prefeito estuvo preso na cárcel, non sei se era en Corcobión, se onde era. Estuvo preso non sei canto tempo por huir, por non querer ir á guerra, que tiñan medo. Porque realmente non era que foran rosas peligrosos, nada, era que non querían a guerra. Claro, eran mozos e veníanos buscar para reclutalos, para ir guerrear, para ir pelear. Que iban ser. Agochábanse porque non querían ir á guerra. Non por medo a nada, nada máis que por medo á morte. Nada máis eu escoitaba que cando veñan a Arcos a casa do vincureiro mañarlle o lombo aos que tiñan que falar dos agochados, que dicían que non era por outra cousa, que non tiñan nada contra ninguén, nada máis que por temor á morte. Os mariñeiros estaban moi revoltados cas condicións de pesca que había na zona, nesa altura, no ano 36. As condicións de pesca, por exemplo, non lle permitían vender a súa pesca fora da súa zona, non? Os do Pindo tiñan que vender na zona do Pindo, non podían ir a vender a Cee ou a Muros. Entonces, entre outras moitas, un dos motivos da folga foi esa, non? Que o estar obligados a vender, claro, se non podían competir ca fábricas de salga, que compraban casi todos. No Pindo había 6 fábricas de salga, entendes? E había unha conserveira, pois claro, non podían competir con ele. Entón, querían outras condicións da venta de peixe. E rexuntáronse, creo que foi en marzo do 36,
en Corcubión xuntaranse uns 2000 mariñeiros, unha manifestación grandísima para toda aquela, pararon 400 embarcacións da zona, foron a folga, entonces aí eso pues, indica digamos, o compromiso dos mariñeiros cos seus direitos, de reclamación dos seus direitos, e que eran xente pues, eso, comprometida, xente que estaba militando en sindicatos como a CNT, que era, creo que naquela altura creo que era mayoritario. No Pindo había o sindicato de pescadores e oficios, despois estaban os postos de pescadores, que de momento tamén era unha especie de, era unha cooperativa, pero tamén era como un sindicato onde integraba a patróns e a mariñeiros. Entonces, polo visto, os sindicalistas, digamos, de máis de sindicatos de CNT, de esquerdas, pois foron ao posto de pescadores a pedir a colaboración dos mariñeiros do Pósito de Pescadores. E foron polo pobo recollendo, pedindo aos veciños que se tiñan armas, pues, escopetas, pistolas, pues, que se aportaran para irse á barca do Ézaro, no río Xallas, daquela non había ponte, había que pasar o río nunha barca, para que evitar que os falanxistas que estaban no Ézaro, que o pobo que está na outra banda do río, pasaran a barca, pasaran o río. Entonces, acordaron con mariñeiros do Pósito de facerse pusquendas de guardias para que vixilar que os falanxistas non pasaran a ponte. O sea que houve unha primeira resistencia de que o golpe non triunfara no Pindo, non pasaran os golpistas para o pobo. Evidentemente non pasaron, pero días despois os falanxistas sí que viñeron da banda de Muros e viñeron en vehículos, viñeron en camións, e claro, xa pasaran, pois non sei, exactamente non sei, pero uns días ou unhas semanas, date conta que o golpe aquí en 15 días xa triunfou, entonces a xente que estaba comprometida políticamente, pois colliu e escapou po monte, a ver xente que ven en camións, pois viñan falanxistas, non sei se viña algún soldado ou guardias civiles, eso nunca me explicaron, pero que sí que viña unha forza, unha columna de xente con vehículos e marcharon, escaparon po monte. Moitos deles marcharon evidentemente porque tiñan medo á represión que estaba habendo, que xa se sabía que había unha represión, que estaban matando xente na zona, entonces a xente colleu medo e marchou po monte. Houve xente tamén comprometida que non quería ir á guerra, co bando golpista, co bando fascista, entonces se agoucharon nas covas do Monte Pindo. Os falanxistas, se hai constancia pola memoria, a tradición oral, que saquearon o posto de pescadores, levaron todo o que había ali, levaron pues, os sacos de fariña, porque aquilo era como un economato, ali había pinturas, ali había redes, ali había, pues eso, había fariñas, ali había unha taberna, había barriles de viño, pero cargaron todos nos camións e levaron todo para Muros, levaron hasta as mesas, e contan que o posto de pescadores naquela altura tiña unha débeda de 10.000 pesetas cunha casa suministradora de Vigo e tiñan guardada nun caixón 8.000 pesetas para pues, pagar esa deuda, non? E levaron as 8.000 pesetas tamén, deixando o pósito que a débeda levaron os cartos. E despois, toda esa mercancía, polo visto, vendiuse polos tendas que había en Muros. Para xustificarse, os tendeiros de Muros dixeron que lles obligaron a comprar, que os falanxistas obligaronles a comprar, que eles sabían que eso era roubado, que o levaran do Pindo e de outros lugares, pero tuveron que compralo. Temos fotos deles en Bristol, co puño en alto, din que cantante internacional, e co puño en alto, sí. Eso supoño que desmonta un pouco a versión de que era xente sin ningún tipo de ideoloxía política, non? Claro, era unha guerra civil, foron 3 anos de contenda, moitos din fuxían porque non querían ir á guerra. Eu, despois de escuitar diferentes versións ao largo de todos estes anos e diferentes opinións, uns sí que fuxían, que non querían ir á guerra, outros non é que non quixeran ir á guerra, había que ter moito valor para ir á guerra e terte que enfrentar o día de mañán, porque había dous bandos nos que a veces na mesma casa un estaba nun bando e outro estaba no outro bando.
quen era o que fuxía ou quen era o que tiña máis dereito naquele momento, tamén hai diferentes versións. Eu penso que a xente que fuxiu ao monte para min era valiente, non eran cobardes, eran xente que non podían vivir de outra maneira. Todos eles foron persoas que simplemente non estaban de acordo con aquilo que lle estaban impoñendo naquele momento, que quixeron, non sei, non escapar da guerra, eu non o entendo así, senón escapar de algo no que non creían ou do que non estaban convencidos.